Das rúas antiguas de Ourense. Non sei, algo ten especial, o principal, Orellas... É unha calle que ten algo, non sei o que ten, pero ten... Sempre se mantuvo con negocios abertos, ademais. Non? Agora dúas cousas, non pode ser. Non. Sí, Pois, pode ser a nosa alianza. É unha zona moi máis antigua que era cristiana. Paso da catedral, a Praza Mayor, a Fonte do Ferro. O si no hacemos Sempre era un atractivo grande. Alegría, verdad, pasábase Sí, ben. señor. Había moita cousa en Ourense, había o teatro, había a rúa, había xente cantando, xente divertindo e de moi bo trato. O que teño que dicir que é unha calle moi acolledora. O sea, porque falaban de que xogaban na calle, cando eran... Eu, que viñen máis tarde, porque claro, do 85 para arriba. Viñen cos meus netos de Barcelona, pintaban cuadros entre eles, un amiguito que vivía enfrente, aquel Jordán, yo da joyería Sí, daquelas sí, do Joaquín. Do Joaquín, O irmão do Joaquín, do un neto, eso é, un neto. Metíanse na Tropical e pintaban cuadros, e despois na feira vendíanos. Vendíanos alí, o sea que eu ao meu neto aínda ven ahora e ven facer unha visita á calle da Paz, o sea que moi acolledora a calle da Paz. Nesta rúa naceron xentes ilustres E viviron. E viviron, cousa que, por exemplo, E xente non ilustre, pero bueno, ilustre. tamén, exactamente. E conviviron xuntos uns cos outros e É unha rúa que que con poucos metros ten. Exactamente, ten moita historia. Rúas ao mellor con non tanta historia en outros enclaves europeos son visitadas anualmente por miles de personas, ao mellor con menos persoaxes ca que ten esta. Os escritores de aquí da rúa, de feito, contra o final do local, foi unha pena, pero era totalmente imposible de recuperar. No último habitáculo do que era o local de Orellas, nas paredes había poesías, había parrafadas que soltou Otero Pedrayo, que soltou Sí, Quesada. Sí. Quesada. Había café, chocolate, había calzados, había relojerías, había tintorerías, sombrererías. Por as orellas do bar Orellas, que salía o cheiro por entre as rejillas, do aceitunero, da chocolatería La Paz, da Tropical. A Tropical era café, vendía café. Café moíao, ou en grano, ou o que é hoxe o Finarrei. Pues que fui allí a un colegio, que le llamaban el colegio de la profe, doña Mercedes. De Astray. Astray era un ministro que había aquí en Madrid. Sí. Que viñan pa aí po barrio este, que era ahora ao lado do Toñito. Ao lado do No Bar Rincón. Bar Rincón. Non, foi a quen primeiro conocín foi ao pai deste, que marchaba Sí, cos facer o reparto, Cas unha rastra de aceitunas. allos Tú no cuéntale, pescozo. Manolito. No, estou falando da cando viño, o vin. Sí. E aí estuvemos bastante tempo, aquí con Pepito. O Pepito son eu. Que sigo sendo Pepito pa Que casi pa xente que me quere ben. Casi morremos xuntos. Casi. Se chega un pouco máis tarde os pais xa non estábamos neste mundo. Pero curábanos a enfermedad. Púxose enfermo, vivíamos na, como era, calle Cervantes. Sí. Entonces isto púxose un pouquiño mal e foi, claro, un auga había con ervas fervendo, e eu fun a cuidalo. Pero cando chegaron os pais xa non había agua, xa empezaban a arder as ervas, se chegan un pouco máis tarde, Pepe, estábamos jodidos, Pepito, xa non estábamos aquí. Chamaba doña Mercedes, iba, era un colegio. Estaba aí na Rúa da Paz. Na Rúa da Paz, donde está los calzados, como se chama? Os calzados da calle da Paz, os primitivos, alá adiante. Sí, bueno, Rincón primeiro foi Son historias. Primeiro foi destes señores e logo foi de outros señores e logo nos fuimos, chegamos aquí no ano 65. Eu viña con uns tíos de Barcelona, Javier Generosa. E aquí estivemos, bueno, hasta que me casei, o que pasa que a mí pilloume con 17 anos, non? A miña trayectoria foi logo xa con xente nova, non? Non tuve unha oportunidade de coincidir con estas vivencias todas antiguas, non? Que, por certo, que son moi bonitas, escoitas con moita atención porque me agrada oílas, non? Pero sí recordo que o pasamos fantásticamente ben, moi ben. Estábamos, bueno, a nosa familia eran Orellas e os que estaban ao lado, precisamente, non? E estábamos prácticamente xuntos, aí empezáronse a facer os riñós ao ajillo e as gambas ao ajillo, que eso foi un boom, non? E xa digo, pasámoslo ben. Logo eu derivé un pouco porque miña trayectoria foi tamén musical, eu viña de Barcelona de facer cine, incluso, e aquí metíme a facer música e canto, e metíme xa en orquestas, e bueno, desviei un pouquiño do que é o cotidiano diario, non? Bueno, pero tamén Pero sí que me encantou estar na calle. Eu son da calle todavía, aínda que non vivo nela. A miña calle é a calle da Paz. Aí teño os meus mellores amigos de sempre. A mellor xente, a xente donde mellor o pasei, é verdad, que xente de entonces, de 17, de 20 anos, que facíamos moitas trastadas porque, sobre todo no principal, os que facíamos as peores trastadas desde arriba, esas barbaridades todas facíamos nós, non? Pero bueno, todo con cariño, non? Nunca... Non. En un segundo piso. Y le llamábamos la profe. Era una señora gruesa, moi gruesa. Y se sentaba nun salón grande que había, e nosotros estábamos en unos banquetitas, porque éramos pequeñas. E cuando, por exemplo, le dicía, estar calladas, que non tiña, non lle facíamos caso. Estábamos bla, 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 bla. Tenía encima de la mesa, en el salón, tenía una varilla, así. E se non estabas calada, ¡blin!, te la lanzaba. No Bar Lago. Ah, antes de venir para Ali Lourenço. Frente ao doctor, como era? Que Martinón. teníamos Martinón. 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 Ah. Antes de marchar da rúa, andaba con os comerciantes, a Elenita, que tiña aquí a mercería, había aquí unha camisería de frente, camisería Tomás, chamábanme, Manolito, baixa, baixa, e eu andaba con todos pola rúa pa diante e pa atrás, pero bueno, deso eu non me lembro. Eso, pero sí, home, de vir ao bar do meu pai e do meu tío, pois sí. Na infancia, Orellas e o Principal. O meu primo tiña a tienda aí, unha camisería tamén, e eu pasaba o Principal. E colábanos ao teatro, pasábanos ao Orellas, pasábanos a todos os lados. Pero tiña moita amistade aquelas, era unha cousa totalmente distinta. A la derecha había una sombrerería de caballero. Sí, pero Donde que estuvo ahora na mercería, non sei se ahora la cerraron porque por aí transito pouco. No, había el frutero, el Serafín. Serafín. Que es donde está la librería ahora esta nueva, esta. Punto coma, ¿no? Sí. A min chamaba a atención os plátanos porque tiña un ferro que giraba, estaban alí colgados pero cheime completo do A piña completa. A piña completa dos plátanos. A la hora, como así como panceleta, pero eu vendía chuches, vendía café, o café que as antiguas da Trópica tiñan pa atrás, unha parte pa atrás, que era da calle de arriba, que tiñan aí o tostadero. Eu vendía café molido, mezclado, coa a chicoria, que era daquelas que se mezclaba café ca chicoria, cando viñen pa aí era a mezcla que tiña a señora. Que recorda os anos nos que aquí non había tráfico, non era zona peatonal, vivían, estaban todos a pé de rúa a diario, como veciños, como comerciantes. E claro, os tempos cambian. Sí, o uso del que hai, solamente estamos nós, Carvajal, e a favorita, que era a favorita, antes era unha tienda, agora é un bar. En tempo chamábase a Rúa dos Zapateiros. O que os? A Rúa dos Zapateiros. A Rúa dos Zapateiros, eso é anterior á Rúa dos Zapateiros. En principio, según me contaban eles, era unha tienda que vendían esa aceite, aparte de aceitunas, vendían cuatro cousas. Unhas escobas, que daquela vendíanse escobas, e non sei que máis venderían. Era unha tenda, foi medrando, porque as aceitunas no ano que eles viñeron en Galicia coñecíanse pouco, ou en Ourense particularmente. Eu moitas veces iba, pois, a Allariz ou a Celanova, a Verín, a vendelas, onde máis as coñecían era en Verín. Moita xente pasaba e preguntaba que é isto, sobre todo as negras, non? Creían que eran ablotas. Pasou igual co pepinillo. Sí. O pepinillo aquí non se conocía sí. hasta que non trouxeron aí en realidad. O Rincón. Antes, non te lembras da cacharrera? Onde está o Juanjo? No. Tiña plásticos, potes, de todo esto. É onde está o Juanjo a óptica. Eso era de un lado. Eso era dun lado. Y del otro lado seguía estando los tostaderos, como chaman? Tropical. La Tropical. La Tropical. La Tropical daquel lado. Y había también otro comercio de calzado. El Pinal. Pinal. Sí. Y el aceitunero. El aceitunero, sí, señor. El aceitunero era una tienda de ultramarinos donde vendía aceitunas. Tenían unas cacharras de porcelana encima de una banqueta larga hasta la puerta. Y allí tenía las aceitunas. Cada un que entraba collía unha aceituna, pero parecíalle mala. Sí, no? Porque ao cabo do día eran moitas aceitunas, non era todo. Pero sin que se diera conta, non sabes, gente lo hacía. O Rincón, que onde está, despois esto era a librería Torga, espectáculos como eses. Espectáculos como eses. Nese, bueno, nese montaba cada Cristo aquí con unos músicos. Me mandaba vestir aquí, bueno, que uno escogía una cosa, él escogía otra, bueno, eso era un... Sabes, en una semana montaba cuatro o cinco orquestas. No, y montaba cuatro o cinco orquestas, los traía de todos los lados, montaba aí orquestas por un tubo. O teatro principal era máis que teatro, era cine. Había tres ou catro funcións ao día. E iso formou moita parte, porque era un cine que o máis barato, botaban películas, e viña moita xente da cidade, moitos nenos, moita xente. No 1915, a primeira proyección de cine fíxose no principal. E a partir de aí debeu de ser máis cine que teatro. O recordo que teño era ese de meternos alí no principal, viña só os domingos despois de comer, era a sesión esta, a sesión infantil. Íades a ver a película. Sí, bueno, a película que non se chegaba a ver moitas veces. Eran todo cortes, eran... Tú recordas algunha vez entrar na película? Sí, eran sí. cortes continuos, Sí. gritos, bueno, Películas o vellas, tal. Recordaste a David Salvatería? Claro. Sí, uno de los mejores de Galicia. Extraordinario, sí. Sin tener idea de música. No tenía, no sabía música. No sabía música. Pero madre mía, cómo tocaba la batería. El mejor batería de Galicia, quizá. De Galicia, sí. Mira, yo estuve en una cena en Madrid. Y era un Jueves Santo, y cerró al acabar la sala, estaba una orquesta de mujeres, en este momento no me acuerdo el nombre, Olga... Olga Guillot. No. No era Guillot. No, Olga Ramos. Ramos, Olga Ramos. Sí, sí. Bien, y entonces dijo, vamos a cerrar la puerta. Y se quedan ustedes aquí nada más, aquí no entra nadie más. Y entonces nos empezó a preguntar a cada pareja que estábamos de dónde éramos. Me refiero a la Lauria, ¿no? En este caso que no tiene nada que ver con la calle de la Paz. Y entonces dijo, ¿dónde son ustedes? De Orense. Y dijo, Auria, la mejor sala del norte de España de los años 60. Y una de las más bonitas de España de siempre. Era preciosa. Preciosa, preciosa. Pepe, aquelo era botando cáscaras de pipa allá arriba, bueno, aquelo é... Pero era entonces cine, non sí, só sí, da sí, cidade, sí, non? Sí. ¿Vas al cine? Sí, sí, sí. Sí. ¿Qué película recuerdas ver allí? Oh. Espartaco. No. No. Tenían que ser cosas de niños. Ah. La Caperucita, la Caperucita Roja, el Popeye. Lo que el viento se llevó. Y el culo aguantó. Y el culo aguantó. A rúa con tan poucos metros cuadrados e con tan poucos edificios, porque non deixan de ser 27 edificios, Sí. E que teña unha historia tan grande, que sea o núcleo central da cidade de Ourense durante moitos anos, porque esta rúa en moitos anos non cambiou. A mellor en 500 anos sempre foi o mismo. Sí. Ah, gustaba, non pasaba nada. Claro, eu un pouco escéptica, pero era unha persona. Unha veciña máis. Unha veciña máis, exactamente. No xeral, todo o mundo nos ben. O que pasa é que uns tiñan un carácter, outros tiñan outro, como é normal en todas as calles, en todos lados. Principal. Nós no segundo Onde piso. estaba, chamábamos a vaya, Mila, A Milo. A Mila. Ah, bueno, ah, sí, a Milo. No entrada, estaba na entrada, nós vivíamos pa atrás, e logo arriba aínda había un ático. No, había gente arriba, estaban los Pelayos. Bueno, pero eso Pero non, non despois, estaban os Pelayos. Eso No, no. Daquela non estaba. Cando veu o Pelayo e o Antonio, sí. No. E había un pilón alí enorme de pedra. E alí nos lavábamos. Que houbo un, a ver, eu un persoaxe así, como se di? Señeiro, importante. No, non importante. A do teatro, A Teresa, a no, Bruxa. Sí. A Bruxa, sí, sí, falamos sí, peculiar. Peculiar. Eu lémbrome aínda de ver a Milo por alí, cando vivía, que vivía, vamos, casi como un animal salvaxe dentro do teatro, vamos. Pois a Milo pelexou moito porque se conservara o Principal. Sí. A Milo a levaban Otero Pedrayo, que creara o grupo A Depende, no que estaban toda unha serie de xente, entre eles Vázquez Monjardín, Freixedo Alemparte, el arquitecto que vive aquí, o sea, que tiene el estudio aquí con fachada a la calle de la Paz, bueno, a Juan de Austria y a la calle de la Paz. Unha serie de gente de moi comprometida, Yago Seara, moi comprometida, que fueron os que pelearon duro para evitar el que demolieran el Principal, y lo consiguieron. Y la que estuvo ahí en primera línea fue la Milo. Esa muller saía de noite a barrer a rúa. Logo de día non saía moito. Eu sí que teño, mira, ahora que me preguntabas antes, de vir ao bar do meu pai, claro, entrábase por unha das portas do Principal. Neste caso, a máis cercana, alí aí á Plaza do Ferro. Era un portal, había un puesto de pan e fruta, e logo había o acceso a Orellas, unha porta lá ao final. E algunha vez me coincidiu de baixar ela, pero comigo sempre tuvo un trato moi afable, moi cariñoso. Que nos contou a nós, estuvo no hospital e non quería que a lavaran nin que lle tocaran, pa nada, pa nada. E todo o día estaba ela con un vaso de agua a mollarse, pero non quería. E despois levárona pa Santa Cruz. E pa Farisa antes estuvo na Farisa e montounas ben pola noite, a famosa Milo, montounas. Sí. Eso que, bueno, o aspecto, como digo Cándido, era de bruxa total. Toda de negro, non tiña as cellas tiñas pintadas. Sí, non as tiña. Debías afeitar ou depilalas, entón tiña unha liña negra pintada. O pelo tapao. Sí, todo tapao, pañoleta negra, todo de negro. E barría. Entón é unha persoa así que te daquelas que te impactaba, pero bueno, había, a ver, daquelas Estaba Elenita tamén, non? A Elenita, da que Cos falamos nenos, metíase antes. Moito. Metíase moito con nenos. Sí. Estaba preocupada, ata os zapatos rapaz, pero vas sin peinar, non lavaches a cara, eso a calquera que pasaba por alí. Sí, a anterior, o Victorino tiñalle medo. Porque decían que había ido a amenazar a casa dil. Sí. Porque esa vivía aí vivía donde estaba no teatro. Vivía arriba, na vivienda, hai viviendas arriba, non no teatro, senón que había viviendas. Entrábase polo portal que había alí ao lado. Esa tiñalle medo todo o mundo. Era peculiar, que pasaba aí gritando a veces e sei que o Victorino, polo que dicían, que fora a amenazar a casa cando a querían, que ao final levaran viñera unha ambulancia e levara. Non sei pa onde levaron, supoño que pa algunha residencia ou algo levaron. Aquí, porque se metía coa miña mamá, que estaba aí no quiosco, estaba eu na esquina da calle e oína. Entonces viñen, porque íbamos á sindical, viñen, e mismo entrei así, estábase metendo con ela. A reina así, mirou. E dixen, sube para arriba porque te mato, eh? Písoche a cabeza, márchate para arriba. E ven el Linita e dice, dalle, dalle, dice Linita, dalle, dalle. Porque sempre meténdose con ela, sempre con a mamá, sí. Entonces, Polina, No, desde por las aquel malas día no se hacía nada bueno de ella. No. Desde aquel día non se Estaba meteu mal, máis. ¿no? Sí, pero ella por las malas Era mala, traidora, era mala, eh. Sí, tenías que quererla y hacer, sí, llevarte bien para entonces sí era una malva, pero si no, por las malas no Bueno. sé. Aí estaban las carrañosas. Una dulcería de unas señoritas mayores, ya, que hacían dulces. Y eran muy carrañosas. Ibas a comprar un caramelo, o sea, dos caramelos, sempre estaban mirando a coller os máis pequenos para compralos. E chamábanlle as carrañosas. Estuve en el Mundial, que era pariente tamén. Bueno, y despois fue cuando viniste pa aquí, ¿no? E despois foi cuando sí. O Mundial, o restaurante que había na Praza Maior, Sí, non? sí, que hai, sí. Sí. O do Mundial colleu todo o que era do teatro principal, o que era de eso, porque arriba había na entrada un barcito alí, xa era del, e logo foi cando se abriu abaixo Orellas, pa vender unha cosecha de viño. Sí. Entonces esa cosecha de viño era do pai duns que estaba no ayuntamiento, o señor Cadalla. E despois vendeuse a cosecha de viño e foi quedando Orellas. O tempo viñan os barriles de 400 litros. Traíaos o mascarón, bueno, xa eran os fillos. E pa baixar eso, pois había aquí. E traíamolo sempre os martes porque Que daquela aínda viñan en carros por aquí, Sí. non? Os pipotes todos, vamos. Bueno, arrimábamos ao cine, fila, todos. Porque Logo había metían gomas e logo vaciaban. Había cuatro, tres ventanuxos metíamos a mangueira, o que quedaba vacío arriba, baixabas e colocabas, logo xa vaciabas, así. Lo vaciabas, pero estaba vacía, vacíais la fiesta vosotros, todos. Los pinchos de orella. La fiesta vosotros. Home, despois de ter todo preparado, ao mellor duraba hasta as 4 horas de Claro, lo que yo te había decía. cena, había partida, había todo. Manolo, eu... O meu pai e o meu tío lembran aproximadamente de habelo aberto no ano 52-53. Eu na fachada, nuns azulejos que teño na fachada, para asegurar, puxen no 53, casa fundada no 53, pero eles dudan sobre o ano. Toda a xente de Ourense e de fora conoce Orellas de fai moitísimos anos. Inda hoxe, no 2018, hai xente que ao mellor leva moitos anos sin vir a Ourense e velos ao mellor mirando na fachada do principal buscando os barrotes ou tal, ou, bueno, logo acércanse aquí e pregúntanche, o sea, É un bar de toda a vida. Manolo, e os pinchos de orella como a quen se lle ocorreu? Eh? O da orella. O da orella? Sí. Pois mira, o da orella veu un señor que estaba aí ao subir a catedral á izquierda, ese é un Martín Valero, salmantino. Sí. E trouxo, non sei se 15 ou 20 ou 30 orellas, entonces non as vendía. Entonces, Manolo, bueno, pois tráenas. E as primeiras que me trouxo, daquelas íbamos ao, era no Orfeón, fomos a un vello Orfeón, a ver se te acordas, quedaban cocendo. Sí. Bueno, sí, Manolito, para Quedaban cocendo, sí. Bueno, sí, fomos al Orfeón. Entonces, bueno, vou quitar as orellas que xa deben estar cocidas. Cheguei aquí xa non había xa non había. Non, non debían ser unha docena, 10, ou así. Bueno, por aí casi parece mentira que houvese un tempo en que as orellas non se vendían, eh? Pero vamos. No, e despois vendéronse sempre. Pois se vendían a montones. E hoy. Pois viñan a montóns. Bueno, aínda hoy, bueno, sí, máis aínda. Salamanca. O mellor sitio de embutidos. Sí. De todo, eu creo que de toda España. Estaban colgadas alí, non? Sí, arriba, sí. Que ao entrar, daba esa sensación de que Pois mira, que pena, de que aquelas non se ían. Teño unhas fotos a Santi Pirán alí na bodeguita, e había o letreiro. Nos invitas un día a la bodeguita. O letreiro abaixo, bar Orellas, feito co rabos, co rabo de porco. Ahora, eu tamén teño moitos recordos aí da barra na Galería do Tovares, que alí tamén estaba establecido meu pai. E bueno, alí os calamares tamén, aquelo, eu non sei como se podían comer. Un que mirara, que vira como os preparaban, fixo que non os comía. Ti cando Velos tirados alí encima do serrín, pola... Aquelo metía medo. Sin embargo, estaban boísimos no bocadillo. Orellas pagábamos o collíamos o bocata de orellas, que eu non sei nin como comían, se fixara xente aquelo metía. Ahora que igual antes ou despois, o sea, ou en calquer momento. En calquer momento. O que me chama a atención de orellas era a porquería toda que había, que, bah, eu creo que hasta botaban os desagües, creo que pingaban alí encima das mesas, por lo menos daba esa sensación. A miña vida é aquí. Vou ao Couto a comer e a dormir. Yo como tenía, Teresa, tenía caprichos, ya le conté el otro día, tenía caprichos, solo de verlo ya me enamoré de él. Sin ser novios ni que decirme nunca nada. E cuando veía a casar, devolvíame tola. Conte un pouco a historia tamén. Nada, fue así moi sencilla. Muy sencilla. Bueno. Yo iba para junto a la Teresa, nos queríamos mucho todos, sí. Nos llevábamos todos. Sí, claro. Yo me hice mocita ahí. Y pues yo cosía enfrente, allí en el segundo, enfrente estaba el Balmes, y entonces los chicos miraban y yo abría el balcón, la última puerta que está para aquí, pegada al cronómetro, y aquí vamos hacia esquina, pero vamos, a mí después sí, ya, Manolo me gusta siempre. No sé por qué, pero me gusta siempre. Algo tiene. Fíjate, sigo enamorada. Muller, después de 58 anos, a quen se lle conte. Qué bien. El patatas. Él no está. Patatas, ¿no te acuerdas, Raquel? ¿Qué? Del patatas. ¿Quién era? El chico ese moreno que se disfrazaba en carnavales. Ah, pero... Toñito Patatas. Ah, que era de las lagunas, pero estaba sí, mal. Sí, después, pues la coincidencia, yo no sé, me mandara a marcar unos calcetines un día. Y las que paraban enfrente. Me vas a... Mira. Bajar para abajo, venga. Además me preguntaba, y él llegaba junto a la Teresa y me hacía así siempre. ¿Qué? ¿Cómo está usted? ¿Cómo va o estudiantiño? No, un chico con estudiante. Estudiaba en el Bóveda. ¿Qué? ¿Cómo te va el estudiante? Muy bien. Decía yo, no decía más nada, me callaba. Y después a la aventura, pues salió, me invitó un día al cine, pero no creas que fue para meterme mano, cuidado. Ah, bueno, no pienses. No, porque mira, un hoy. Y tú estabas mira, deseando. entraba, ya después ya novios, entraba al cine. Lo primero que miraba si íbamos al de las 5 algún día, porque mamé noviazgo en casa, todo en casa. Miraba si veía a alguien conocido, era zorrito, como es así, es así calladito, nada, ya no le preguntes por O sea que tú querías y él no se atrevía. No, ni hoy no me dice hoy nada. Oh. Oy, oy, oy. No. ¿Verdad, Manolito? Tamén estaba dicindo. Estaba diciéndolo todo. Non che vou dicir que non. No, pero que no eres capaz, ya puede verme llorar una noche entera que no me pregunta por qué lloro. No, él no, pero me quiere mucho. Es que es así, es de familia así. Ese Oye, non mérito, che pregunto. Pero vamos muy bien, después muy bien, eu anduvimos 4 añitos. Yo no podía salir de casa. Sí, era outra época. Sí, no, salían todas, pero iba con matrimonio un día con la que le fui, la Blanca y el Gilberto. Un día a lo mejor si íbamos al fútbol y me quedaba con ese matrimonio un poquito, pero si no con amigas, ni con... Fui 2 veces con un cuñado a la Guardesa con el José, y la tercera vez le dije, vamos a ir la Maripaz y yo, una que paraba en mi casa, vamos a ir con tu hermano, el hermano de él y otro, que le gustaba la chica, y dijo, no, de eso nada, y no podía, no iba. Pero qué boda más bonita tuvisteis Tuvimos una boda en el Barcelona. En el Barcelonesa. 150 personas. Ah, me foi hasta o carretero das orellas, no me conto. Porque, bueno, la gente que iba de categoría, que porque non iba. Él me metió lo peor de lo peor. Y bueno, si me incluyes a mí bueno. también. No, no te incluyo a ti, incluyo que él eran amigos todos. Sí. Salas de fiestas e cafés teatro. A min contáronme que moitas cumpletistas que chegaban a Ourense na posguerra, nos anos 50, que chegaban mortas de frío e de fame, iban a cenar moitas veces a Orellas. E despois iban ao Ambigú do principal a tomar el licor café. Conta algo de eso. Te acuerdas? Sí. Yo no sabía eso. Cando viñan, sí, a Bilbaína, a Bilbaína, sí. Sí, da Bilbaína viñan a cenar a Orellas e despois iban ao Ambigú do principal. Sí, sí, pa Guitarrico, así, todo eso. Tiñan frío e viñan a tomar o licor café. Sí. Pepillo. Estaba Navarro Pepe, era que logo casouse coas chorreras de aí. Exacto, sí, sí. E íbamos máis polo Pepe, porque éramos da pandilla. Salíamos dali e íbamos a facer o recorrido. Ah, Pepe de la Bilbaína, te refieres? Pepino. Sí, Pepe de la Bilbaína. E logo as artistas alá no fondo de toda a izquierda. Viñan con dos mozos. Tres ou cuatro, nada viñan con dos mozos. Que lle falta é a memoria, que pode lembrar o que foi, porque nos pode guiar un pouco o que é hacia o futuro. Que lle falta? Eu que sei. A todas las calles lle falta civismo, para que las tengan la gente, que ahora hai papeleras que antes no había, ¿eh? Que echa los papelitos en las papeleras, no en la calle. O la caquita del perro, muchas señoras ahora van con la bolsita y lo meten, pero hay otra que lo dejan y tú pasas alegremente, ¿eh? O futuro que pode ter esta rúa ben nos dá un pouco guiao por o que foi. E entón, si somos capaces de transmitir os valores que pode ter esta rúa, e levalos hacia adiante, pois esta rúa si irá tendo unha identidade que foi o que espontaneamente definiu a súa historia. O dous eu non sei, creo que cantando, eh. Cantando? Cantando os dous algunha cousa. Ao mellor sí. Ao mellor sí, esas cousas xa, xuntándonos a peña aos porcos, non? Algunha cousa así. Que era esa peña aos porcos? Va, unha peña de amigos. A peña aos porcos auténtica, unha peña que tuvo este bar. Este no, Orellas. O original, xa poucos viven do que era esa peña inicial, pero bueno, nós cando nos xuntábamos éramos os porcos. Os porquiños, xa xogábamos ao fútbol, íbamos, sí. Íbamos os fines de semana. Puxemos ese nome por máis ben por eles e porque eles tamén cantaban, xuntaban, facían ruta de viños, xugaban ao fútbol, Chinchimonis. Partida de chinchimoni, entón pois. Os veciños, o problema é que as casas están todas casi todas deshabitadas. Inda que ahora se volveu a habitar algo, están e aí edificouse, e hai obra nova, reformouse, pero son caros, ademais, son aí que o que reformaron e poñen a venta son precios prohibitivos realmente. De feito, ahora yo non sei se chegou a vender os pisos que fixo aí, que quere venderlos. Claro, son pisos pequenos, non tes plaza de garaxe, acceso con coche complicado. O sea, aínda que estás no centro e todo o que queiras,. Pasa o mismo todo o casco vello da Plaza Mayor para o Jardín de Posesivo, eso está. O sea, es que está deshabitado, o sea, son moi pouquiños veciños. Hacia vida. Claro, hai que pouco importa que che veñan aos bares, se algo que ven e desaparece, non. Hai que había veciños por todos os lados. Aínda que había un gremio, Este edificio tiña, non que era nadie. E aquí había cantidad de veciños. Pero bueno, daquelas o casco vello estaba todo habitado. O sea, vas pola calle Colón, calle Villar, vas á noite, mete medo, vas a Hernán Cortés, mete medo. O sea, vou onde o meu irmão alí ao Xardín do Posío, pero que dá medo ir por esas calles. Sí, que ao final, Están, é que non hai veciños, o sea, non pasa nadie, pouco alumbrado. O sea, pero o principal é a xente que hai máis nun edificio nas aforas da ciudad. Ten máis veciños ao mellor con a calle destas. Eso que hasta ahora ganou bastante, porque as obras están novas que fixeron. Actos que quixemos facer, estaba Sí, por Xavier do Torga, estaba Arturo, Bueno, Juanjo, sí. Juanjo. Quenes puxemos a andar todo isto por... Tamén o alento do Camilo Fernández sí. Valdeorras, non? Foi o que comprou a casa de Otero Pedrayo. Otero Pedrayo, sí. Tal, este Camilo tamén impulsou bastante que fixéramos eso, os convivios veciñais, que lembráramos os valores da Rúa da Paz. Sí, bueno, entre el e o Xavier foron os que nos meteron algo a inquietude, porque aunque ti tes ideas e pensas que se podría facer isto e tal, sempre ten que haber alguén que impulse para eso. Sobre todo o espírito, o contido da historia están eles aí. Sí, por suposto. Están eles aí. E o Arturo, bueno, que é o que escribiu o libro da Rúa, que tamén ten a súa Tamén. ten a súa historia. E Juanjo Arturo Obispo. Obispo, sí, señor. Arturo Obispo. Crónico Juanjo, da calle. o da óptica. E bueno, os veciños e veciñas que sempre veñen, a xente maior que ven aquí e van, un abrazo, bueno, isto está. Bueno, pois a ver si somos capaces de seguir. Sí, pois moi ben. Habrá que seguir, habrá que seguir.